Señoras e señores, son as 6:33 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato aquí cociñando para todos vostedes. E sabedes que temos redes sociais, @voltascoprato. Aí están todas as receitas penduradas. Se as receitas é cousa vosa, os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Bueno. Galicia. Home, non me digades que non parece un pavo real, Mirade, mirade para aí. Un pouco, sí, Oiche, ti eres ben curioso. Non te líes. Eres ben curioso. O rapaz marchou polo Nadal e volve polo Entroido, ele é así. É o convenio. Non te líes, e damos alto, veña. Tenxe que dar o alto. Home. Toma. Vale, teño que poñer isto. Vale. Isto que é o correo, non? Ese é o correo, sí, señor. O correo. Vale, entón teño que dar o alto. Veña, va. É para cabezas normales. Vamos alá. Sí. Vamos alá. Alto aí. Déixame pasar, cañotas, que o prato veño apurado. Quero gañar outra vez e ca audiencia ser educado. Epa! Moi ben. Bueno, señoras e señores, moitos parabéns a Xulio, que é maravilloso. E vostedes, se queren ir ver os saltos dos Xenerais do Ulla, xa saben, día 18 na Bandeira, e senón en xeneraisdoulla.gal, ali teñen toda a información. E despois desta bonita introducción que nos fixo Xulio Mato, o xeneral de Bandeira, o xeneral de Silleda, vamos ver que receita nos trae o noso queridísimo José Manuel, que curiosamente é da Bandeira. Son do José Manuel Méndez, son do Ayuntamiento de Silleda, son de Bandeira, e vou-vos a contar un pouco como eu fago cachucha prensa. Primeiro hai que ter a cachucha, é normal, se pode ser da casa, millore, e se non é da casa, pois habrá que comprala. Ponse en agua de salar dous días, xéjalle ben. Puñémola a cociñar, con 2 horas xéjalle de cociña. Despois sacamos o hueso, cortas en tiras, todas tiritas finitas, e mezclanse para mezclar os sabores todos eses. Despois prénsase, e con que estea toda a noite, está suficiente. Botas un pouco de pimentón, un pouco de aceite de oliva, e se non queres comer pan, a comer filloas. Depende do que haxa. Eso está maravilloso. Un bico. Somos do Clube da Galega, por fuciños, por cacheiras. Somos do Clube da Galega. Oink, oink. É así a canción, non? Moi ben, era así. moi ben. Bueno, cacheira, cachucha, estamos en días de Entroido, como veo aquí o noso queridísimo Xulio, despois das súas vacacións por Grecia, dando envexa. Despois de escoitarte, foron demasiado curtas. Demasiado curtas. Pois hoxe, máis Entroido na Voltas co Prato, cachucha, algo moi típico de aquí de Galicia, non sei, o noso queridísimo A mí é a parte que máis me gusta. Do porco, sí? Sí, é unha maravilla porque ainda falábamos antes con Begoña que cada parte ten o seu sabor. Sí, sabe moi distinto, non? Sí, é curioso que moita xente de fora de Galicia sempre alucina, flipa, porque comemos absolutamente todo da cacheira tamén. A cacheira cómese todo. Que vas a facer ti? É un sándwich. Un bocadillo. Vamos a ver, Xulio. Por se non sabes inglés, un bocadillo. É unha cacheira, Galicia, por favor. Levade o pronto. É unha receta de aproveitamento. Sobrache un trozo de cacheira, aproveitalo. Sobrache a mitad unha cacheira. No, un trozo. No, con moi pouquiño faz un bocadillo moi chulo. Se vas facer chulo. un bocata. Sí. Vale, pode ser interesante. Pode ser interesante para aproveitar esa cacheira, eses restos que nos quedan da cacheira despois do cocido ou do que sexa. E Begoña Vázquez... Pois vou facer... ríese. Vou facer un guiso de cacheira, pero con flores de Entroido. Con flores de Entroido. Flores. Con flores de... Flores de Entroido. Aí vai. Que lle pasa a esta muller? Vale, flores de Entroido, que é ese... Normalmente é un postre. Suele ser doce, pero non ten por qué. Hoxe non. Hoxe non, hoxe vai ser salado. Porque che dá a ti a gana. Sí, porque me dá a mí a gana. Bueno, pois, señoras e señores, volveu Xulio Mato, estamos na Voltas co Prato cociñando en directo. Vamos alá. Veña, cachucha, cacheira. Oh, que chulo, bicho, chin. Empeza a festa, ti que vas levar o bicho. Bueno, va un trozo de deixo de outra... Vale. E outro cacho queda para Begoña. Sí. Veña, dalle, como vai o conto? A ver, que vas facer primeiro? Primeiro vou facer a masa para que me repouse. O que sería o amoado, non? Sí. Das flores. Vale. Mira, moi ben. 250 de leite. 250 mililitros de leite. Sí, neste caso vamos a botar sal. Claro, porque van ser salgadas, non vai ser un postre. Vamos a botar 175 de fariña.
250, 175 de fariña. Sí, así. Vale. E vamos cascar 2 ovos. Aí está, sempre rompe un, eh? Sempre. Daste conta, un contra outro. Cuánto aprendes, madre mía. Vale, e 2 oviños. E 2 ovos. E agora que? E agora nada, vou ir facendo a masa. A masa xa está, é unha masa moi sinxela. Que a masa das flores de entroido que sempre están ricas. Además, non sei como as faz ti, pero a min gustame que sean como contundentes, gordiñas as flores, non? Home, a ver, teñen que ser un pouquiño... É unha masa que é un pouquiño máis gorda que a das filloas. Queda máis espesa. Claro, ten que quedar un pouquiño máis espesa. Pero bueno, ao final unha filloa é leite tamén. Leite, fariña e ovo, non? Entón o único que faz é bater eso. Como sabes cando está... Cando está todo ben mezclado, non ten grumos, xa está lista. Sí, mira, xa che queda finiña agora, ves? Hola. Xa che queda así. Deixámola, e as masas tense que deixar repousar sempre un pouco. Tamén a de filloa, uns 15 minutos venlle ben. Vale. Entón, agora deixámola repousar, vámola pasar pa aquí. Entón, isto dis que vai quedar rico despois cun guiso de cachucha. Con guiso de cachucha, sí. Vai dar un punto crujiente, vámola acompañar. En vez de usar o pan, vamos usar unha flor de entroido. Vale, gústame. Que parte de cachucha vas a utilizar? Eu vou usar varias partes. Vou usar, mira, vou usar esta parte de aquí do morro. É unha das máis ricas. Que se vexa así, mira, que se vexa aí. Esta parte de aquí do morro, esta parte de aquí da queixada, un cachiño así desta zona, e pois tamén por a parte de dentro pois temos as carrilleras. Vale, que ten esta por aquí e por aquí. Esta é unha cachucha que xa está cocida e desalgada. Vale. Neste caso non vou usar a orella, que hai veces que ao mellor nos guisos tamén uso a orella, pero non vou usar a orella. Pois a orella quedo con ela. Moi ben. Vale. Vamos ver o que fai Xulio Mato. Veña, arrancamos pa lá. Hola. Que tal o Partenón e demais, ben? Moi ben, está así para restaurar. É que para restaurar. É que Xulio estivo en Grecia, xa o dixemos antes, pasando uns días, é moi ben, non? Decía a miña pequena, está todo roto. Está todo roto, claro, xa. Pero moi ben. Moi bonito. Moi recomendable, a xente maravillosa. Mandaron algúns saludos po prato tamén. Sí, po programa, sí, porque sorprendeume que hai tamén moita tradición e moito amor polo porco. Sí, moitísimo. Moitísimo, non contaba con tanto. É que mandounos un vídeo que estaba dentro do mercado, ali nunha carnicería dun señor. Sí, no mercado. Era realmente impresionante a cantidade de chourizos, de cachuchas, de xamóns, de todo. Todo teito cheo de... Pero bueno... Por ir un pouco a nós. Eso, non vim aquí falar de... Por ir un pouco a nós. Non vamos falar das vacacións de Xulio Mato toda a tarde. Mira... Por que tes grelos aí? Porque vou facer un pesto. O pesto é un magallo que se fai, que utilizan moitos italianos, porque utilizan alfábega, piñós, queixo parmesán e aceite de oliva. Entón, nós, como temos algo que non envidian nada a alfábega, como é o grelo, pois vamos a facer con grelos. O sea, que non é millor. Para min é millor, dá moito máis xogo co alfábega vale porque vale. Entón, o bocata que vas facer, entendo que vai levar unha salsa pesto, vai levar un toquiño de grelo. De grelo. Entón, mira, temos xa o grelo, que simplemente está escocido, meter e sacar en agua fervendo. Nada máis escaldado, non? Piñós sin chorarlle, que se vexan os piñós. Sin chorarlle. Vale, sin chorarlle. Un poquinho de sal. E aceite. Aceite de oliva. Estás utilizando, en vez de parmesano, o galmesán galego. O noso galmesán, perfecto. Por certo, a xente que está na casa, chamade, chamade, por favor, que queremos as vosas receitas e queremos que nos contedes que vos parecen as receitas de hoxe ou como cociñades vos a cachucha, que é o prato principal do día de hoxe. 664-4834-19, o teléfono da Voltas co Prato, e como sempre, hoxe voulle deixar a Xulio dicilo, repartimos cartos. 50 euros primeiro e 50 ao final do prato. Bueno, cando nos preste? Pois, señoras e señores, chegou o momento de que pase o convidado de hoxe, que veña José Manuel da Bandeira. Un aplauso para él. Ben, estupendamente. Estou aquí estupendamente. Estar de maravilla. Bueno, de maravilla. Ti da Bandeira, pero afincado en donde? Vamos a ver, son do Ayuntamiento de Silleda, vivo na Bandeira, e despois paso o maior tempo en Lalín, non porque teño unha tienda de roupa que se chama Catuxa. Destes vos conta que xa meteu a cuña de publicidade, non? Non, eu dixécheme onde estaba máis tempo. A culpa foi miña. Claro, entonces eu explico. Digo que eres medio veciño de Xulio, que ele é de Silleda. Sí, ele é de Silleda. De Silleda, e tamén controla a cachucha, como a ti.
Tamén a controla. Vamos ver que é o que fai. Veña, arrímate Vamos a para ver que fai. A ver, que estás facendo? Mira, aquí pochei unha poquinha cebola morada e un poquinho... Non quero pochar moito, braseína máis ben, está doradinha por algún lado, pero semicrúa, para topar un poquinho o toque así cruxente, sabes? E aquí, por outro lado, fixen un pesto, unha especie de... un magallo de grelo, piñós, queixo e un poquinho de sal e aceite de oliva. Moi ben, ese. Perfecto. Moi ben, Perfecto. Mira como arrepende, se queres. Ten que estar riquísimo, eh? Guau, ten que estar moi Que boa. vamos a utilizar despois para aliñar o noso... Salsa de grelos para o bocadillo que vai facer Xulio, un bocata que, por certo, non sei se viste o pan, pero o pan de Xulio, mira. un pan de brioche. Pan brioche Galego, galego. Que se fai un brioche aquí en Galicia espectacular, Hombre, claro, sí, porque... Boísimo. Eso para un bocadillo, eso sacamos 4. Eso se No, bueno, vamos a sacar un. Hoxe vamos a sacar un. Vamos a sacar un, pero porque vai despois ser tens como que Dios dar a manda. mitad a min. Perdón. Vale, perfecto, José Manuel, perfecto. Vai ser O do como medio Dios. non, pero o pan todo. unha parte. Vamos ver Mira, ahora que voy a parte quitar. cortas da Ahora voy a cachucha porque quitar. nos interesa. Voy a quitar a quijada. Está ben cocidinha, sí, que dá o sí, hueso sí, perfectamente. dá o hueso perfectamente. Entón, eu vou utilizar esta parte de aquí, debaixo da orella, Eso porque é a máis grasa, Sí, sí. interésame que quede un resultado cruxiente por fora, pero melosiño por dentro. Ah, amigo. Bueno, como vou planchar, vai facer unha costriña por fora. A ver se vou sacar isto. Eso non me tiro. Claro, por iso te la Se non plancha meto aí, medio non? cuchillo. Claro, teña plancha aquí para que me sirva para o pan, non ves, como dá o hueso. Sí, dá perfecto. Porque o pan valo, entendo que o pan valo pasar tamén pola plancha. Vou pasar todo para a plancha. Vale, maravilla. Boa, vai estar riquísimo Hombre, ese claro. bocata, Sí. Venme de maravilla, que hoxe comí pouco. Maravilloso, verdad? Hoxe comiche pouco, Hoxe eso comi sí que é pouco. unha novedad. Sí. Entón agora vámoslo cortar finiño, Finiñas Mira, lascas, mira. así. lasquiñas finas, que teña grasa, que leve un Sí, que poquinho de leva magro algo de tamén. todo. Pois mira que é unha boa solución, Xulio, porque sí que é certo que falábamos antes que moitas veces sóbranos algo do cocido, sóbranos restos da cachucha ou sóbranos algo de lacón ou o que sexa E distinto. facendo así un bocadillo, perfecto. Faz un bocata así, verdad? Faz outra Además, comida. en lentamente des bo pan. Bo pan. Boa nome. Sí, sí. De Con maravilla, esto, ves? e bo brioche, seguro E que bo tamén. brioche tamén. Sí, sí, Así que... Perfectamente. Maravilla. Bueno, sí, pois cortando así o bocadillo de trociños Xulio, de verdade que pinta ten boa bastante ben. pinta. Sí, pinta bastante Sí, ben. no, Vamos no, ver o de Begoña, oye. vamos a ver Vente o de comigo, José Begoña. Manuel, vamos alá. Hola, boas. Hola, que tal? A ver. Pois eu vou facer un guisiño cunhas flores de carnaval. Vou facer un guisiño de cachucha. Usei a parte do morro, funa cortando. A parte da carrillera, teño ahora xa desosada de todo, saquei o aso de todo. Usei a parte da carrillera, a parte desta, bueno, por a parte de dentro. E ahora xa o cortei así en dadiños. Mima. Vale. Mima. Recordemos que está cocida de salgada, eh? Sí, está Sí, cocida de Que salgada. está cocida de salgada a cachucha, Tres Importante. augas. É sin hueso. E sin gozo, xa desosou todo. Xa lle saquei todo o hueso. Todo. Así é máis fácil de comer. Sí, de cortar. así non... Que ben a recén de isto, eh? No. Verdad? Sí, E bueno, isto está. leva un poquinho de allo porro e cebola. Nada máis. Sal e pimenta. Sal e pimenta. Mi madriña. Moi, moi. Sí. Moi Sí, sano. sí, moi ben. Moi sano. Sí, hasta que lle meta a cachucha. Bueno, No, a cachucha sana, É sana. Sana, Hai épocas para todo, e agora estamos na época da cachucha. O que é do Ahora, mira. porco, desde o rabo hasta a cabeza, hasta o morro, todo é sano. Todo é sano. Claro. Vamos a botar uns tomates. Evidentemente. E así, E agora eses inteiriños tomates- de conserva. Eses tomates que están Son pelados son, xa, non? claro, son de tomates conserva. do bran Claro. que Botou de conservamos, fonda a casa. que conservamos pa ahora, Sí, para pa usar ahora. no inverno. Moi ben. Está ben. Claro. Economizar. Hai que aproveitar. José Manuel ten o espírito do programa dentro, eh? No, Economizar, aproveitamento, No, Hai que verdad? aproveitar, hai que No, aproveitar. moi ben. Ahora no mundo que Moi ben. estamos, o aproveita... hai que aforrar. O hai que aforrar. Hai que aforrar por todos lados. José Manuel, cal se pinta mellor das dúas? Se tiveres que dicir algo. Se tuviera que decir algo, pintan ben as dúas. Xa. Ahora, claro, despois de probalas, eu cho digo. Pero pintar, eso con a flor é moi... Sí. Moi chulo. Moi chula. Queda moi Moi chula. bonito. E o bocadillo ese Tamén che tira. Tamén tira Non porque se casa, é bastante... non se casa con ninguén. No, home, é que por agora non. Bueno, José Manuel. Que eso, entendes? Pois tenche que pedir que vayas á zona de sufridores que te sentes ali, despois chamamos, vale? Vale. Un aplauso para José Manuel da Bandeira que está con nós hoxe aquí no Voltas co Prato cociñando con nós nas tardes da Galega. Ai, Xulio Mato, Ai, Moitos días sen ti, Sí. Moitos A mí, días eu sen tamén ti. me acordei moito, Sí, pasei no mal, pasei no mal. No, Vamos falar. pasáchelo ben. No, sin ti pasei no mal, é verdade. Nunca lo Ai, hola María José de Cesuras, que tal? Hola, buenas tardes. María ¿Cómo Jesús, estás? María Jesús, non? Confundime. Que tal, como estás? Ben. Ben. Vale, Ben. vendo que estás vendo no programa que é millor o guiso, o bocadillo, a flor de carnaval de entroido, a cachucha de Xulio, con que quedas ti?
Eu Mira, que sei, María as Jesús, dúas cousas... Dime. Estoy botando manteiga ao brioche, Pensa neso antes de contestar. Está Hombre, esa manteiga. Que Sí. pasa? Que como ves de vacación... ves con ánimos de ganar o qué? Ahí está. Ves con ánimos de gañar? Aí está. Tranquilos, que vou ganar eu. Bueno, Ves que as pilas recargadas, non? sí, a verdad que sí, É que, de verdad, que escándalo, que escándalo. Bueno, a ver, como ves as receitas? As receitas vexoas perfectamente, porque non é unha cousa habitual. Bueno, eu vou vos decir que precisamente non a fixen eu, pero Xa. comín cachucha o sábado e o domingo. O Bueno, sábado. pois mira, así aprende O domingo, a facer de outra maneira, vale? vale. Veña, mandamos un bico enorme e vente un día polo programa. Xa estuve. Pero volve. Xa volveremos, xa Aquí volveremos. hai que volver, aquí non chega con vir unha vez. Un bico enorme. Venga, Chao, chao. Agur, veña. Chao. Corta os dous. Adiós. Bueno, a cociña siga adiante, vos non paredes de cociñar. No. Non paredes. Eu voulle contar a Galicia 4 cousiñas porque sabedes que a cacheira de porco, tamén cachela, cachola ou cachucha, como lle chamamos a cabeza, salgada ou curada deste animal case mitolóxico, podemos dicir, é motivo de gran devoción nestes días, pero tamén o resto do ano. Contan os expertos que é un compendio de sabores e que cada parte ten o seu encanto. Será certo? Fociño, orella, meixela... A vos cal vos presta máis? Por certo, se podedes probade a prensada. É unha delicia da que sabe moito na Ribeira Sacra, aínda que nestes días o máis habitual é comela no cocido, ao redor duns chourizos, de lacón, patacas ou de grelos. Toca entroidar, pero se ademais queredes festa gastronómica, diso tamén teño, tomade nota. En Sober, Lugo fan o baile da cachucha este 18 de febreiro, un planazo. E xa logo tamén hai troula no Carballiño, Frades ou Pazos de Borbén. Queridos platers, ben vedes. É o momento de deixar que se nos vaya a cabeza e darlle a cachucha. Dalle voltiñas aí a cachucha, Begoña. Que pasou? Viches, É o momento de que se nos vai a cabeza e darlle a cachucha. Tes uns chistes. Verdad? Tes unha salida, verdad? Mira. A Veña. culpa é de quen nos escribe, non é miña. Ou non? Que tens que dicir a iso? Teño que dicir que é verdad. É verdad, é verdad. Vale, que estás facendo, querida? Mira, vamos a botar un pouquiño, vamos a dar un Boa, toquiño. recende xa moitísimo ao salgado O do... salgado. Sí, o salgado da cachucha, porque xa lle botou aquí todo o que estivo picando antes. Claro, isto se che sobran partes do cocido e tal, podelo facer igual. Sí. Vale. Moi ben. Vamos a botar un pouquiño de soja. Ah, Vale. soia, salsa de soia, Sí, vale, un pouquiño vale. sola, sin toquiño. Salsa de Un soia. airiño. Un airiño solo. Non. Como diría un colega meu, unha area. Facilísimo. Botarlle unha area de soia. Unha area. Unha area de Sí. soia. E un pouquiño de coñá. Moi ben. Así, para que se emborrache un pouco. Aí está. Eso, ves, é precisamente ese amigo meu, Johnny, que lle manda un bico enorme, é o que di sempre, bebe así unha cervexa ou tal, e di el, parece que xa leva unha area. E bueno, Ai. mira, así o guiso, deixámoslo que vai reducindo baixiño, ao pouquiño hasta o final, para que se nos Moi vaya... ben. Listo, xa estaría. Moi ben. Moi sinxelo. Que maravilla. E aproveitas partes, sabes? Pois se che sobran cachiños de orella, tal, que moitas Claro. veces por na fuente, pois... Bueno, e despois do guiso que estás facendo, que bonita esa imaxe, señoras e señores, que bonita esa imaxe do pan brioche do noso queridísimo Xulio Mato, Mira, O bocadillo de Xulio. Buah, vou ir ver porque é que me Mira está... que pintaza, Está me dando envexa non salir nesa imaxe. Está me dando envexa. papando nel, non? Sí. Pois mira, aquí teño xa, ves, como ves. Buah. A cacheira xa vai quedando cruxientiña pouco a pouco. Témola aí. O pan, que xa o Xo torrei pasaches polos dous lados. Pola prancha, sí, Polos dous pola lados. grella. Ahora aquí, aproveitando que nos vai quedando Fixadevos que- oco que queixos, Vamos a botar un queixo afumado galego Buah. tamén. Oi, xa que estamos aquí, aproveitamos e facemos a pregunta de concurso. Vale. Non? Sí. Que parte da cachucha utiliza Xulio na súa receita de hoxe? A ver, cara é a parte. Que parte? Bueno, a orella, a base da orella. A base da orella. Podemos decir, admitimos orella. Sí, orella ou Admitimos base da orella, O veña. base da orella. 664-483419. O teléfono da Voltas co Prato. Chamade, por favor, 50 euros en xogo. Que parte da cachucha usa Xulio no seu bocadillo? A orella, Estoume derretendo como ese queixo, como este queixo, verdad? Estoume derretendo como ese É queixo, un fixadevos. queixo galego afumado, Mira que Afumadillo. tronchos de queixo, como me gusta a mí un Eu queixo. puño afumado, porque xa que a cachucha normalmente vai afumada, Claro. vai a dar un toquiño, pero vale un queixo país, vale un queixo Calquera queixo. parmesán, vale Calquera calquera queixo. queixo. Mira, e Mi por outro madre. lado teño aquí
Unhos tomatiños... Estes tomates que eran radiactivos, porque mirade que... Mirade. A ver, que tomate é este? Que tomate é este? É que pega o chico tomate, mira. Que a comida non se xoga, cañotas. No. Aí. Mira. Tomate fresco e tomate seco. Moi ben. Vale, que vamos a mesturar. Por qué? Porque non estamos en época de tomate. Vale. Entón, que facemos con este? Potenciamos un poquinho o sabor deste. Pois valle potenciando, que eu vou potenciar un pouco a Begoña Vázquez. Veña. Hola. Flores de entroido. Mira que bonita. Flores de entroido. Tras. Que maravilla, eh? Mira que guai. Bueno, Moi fácil. Mira, temos que deixar co molde quente no aceite. Daste conta de que estabas contestando outra vez á directora. Como se fan a ti? Moi fácil. Se dixese así. Así xa, directamente. Non, estaba che contestando a ti, que me preguntaches tú. Non che preguntei eu, eh? Bueno, pois entonces... Veña, dalle aí. Como se fan? Aí vamos. Hai que mollar... Ah, vale. Móllala, pero ten que estar quente. Ten que estar quente o aceite. Escurrímosle así un pouco e ahora así. Hola. Vaise facendo, vaise soltando ela sola. Vale, se temos a chirma quente, soltanse solas, ves? Vale, é importante recordarlle á xente que nos está vendo que neste caso estamos facendo orellas salgadas de entroido. Orellas sí que tes tú. Oi, perdón, orellas. Perdón, Galicia, perdón. Xa mesturo unhas cousas cas outras. Flores salgadas de entroido, que se poden facer doces, que as doces son as máis habituais, as que tomamos sempre de postre, que levan un pouco ou de azúcar espolvoreado. De que te riste? É que me saliu da alma. É que de verdade, Tómame por el pito de seré. Vamos alá. Ai, que carallo. Gonzalo de Santa Comba, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, sentado no sofá de momento. No, claro, entón estás moi ben, Mira, ríese de mi Begoña, pero mirade que desfeita está facendo ela. Home, porque xa me desconcentrei totalmente. Claro. Gonzalo, queres máis de bocata de Xulio ou de flores e guiso de Begoña? Son Juan Carlos, non Gonzalo. Perfecto, Juan Carlos de Gonzalo. Juan Carlos, que me dixeron Gonzalo. Juan Carlos, queres máis de cachucha, de bocadillo de cachucha ou de guiso de cachucha? Eu son de Bodente, entonces vai Dache igual. todo. Sí. Dache igual, non? Veña. Sí. Pois por 50 euros, que hoxe che puxeron ben o nome, Juan Carlos. Que parte da cachucha usa Xulio no seu bocata? O baixo da orella. Moi ben! 50 euros, ademais telos merecidos porque che chamamos como non eras, así que felicidades e 50 euros para ti. Non pasa nada. Un bico enorme. Moitas gracias. Chao. Ves? Trabucarse así co nome de xente. Ai, Dios mío. No, con todo. Trabucaste con todo. Que tal vai? Vai ben. Que tal vas cas orellas de entroido cos flores? Mira, xa verás que rico queda como o guiso de morro. Sí. De cachucha. Vaxe mal, vou con Xulio porque lle vai mal a esta muller. Xulio, vas ben? Bueno, sí, mira. Sí? Xa teño aquí o tomatiño fresco co tomate seco. Un cogollo que cortei en virutas, mira, que é moi sinxeliño. Ajá. Polo neste sentido, e valo cortando e desa maneira rompe, vale, que xa o teríamos aí preparado. Buah. Mira. Entón, isto vou aliñar con un poquinho de sal que xa lle botei. A cachucha xa puxaches aí na grella e puxaches por riba o queixo, para que acabe de fundir. Entón, mira, vamos a empezar a montar, vale? Vale. Pois veña, sabes que podemos facer? Mentre ti vas montando, eu vou falar co público, porque o público seguramente queira comentar algo, noso querido José Manuel. Vamos alá, veña. Un aplauso para este público. Gracias. Maravilloso. Vamos con noso querido José Manuel, o convidado de hoxe. A ver, ti eras José Manuel, non me trabucaría tamén no nome? Non, aí non te trabucar nada. Aí estás ben, aí estás perfecto. Bueno, como ves o bocata? Aí o bocata vexo ben, Vexo ben. Ya aqueles huevos ali que lle vai botar afuera. Oiches, non, vai ser contundente. Vai ser contundente, Sí, moi ben. As flores de Begoña, co seu xixiño. As flores quedan moi bonitas. Moi bonitas, porque agora que vai vir a primavera, quedan moi bonitas. Quedan ben, flor con flor. Flor con flor. Entonces, vámolas probar despois e a ver se a flor esa reluce como na primavera. Aí está, moi ben fiado, verdad? Moi ben. Vamos a preguntar a que ten aquí a veciña do lado. Hola, que tal? Hola. A ver, bocadillo ou flor? Eu son de Bodente, pero teño boa pinta os dous, Xa, é que hoxe temos un O que problema. pasa é que Julio está moito á beira. Ven un olorcito aquí que madre de la mano. Sí. Está moi pegado a vos, non? Peligro, Peligro inminente. Vamos a dar un aplauso ao público que participa con nós e que ven todas as tardes ao Voltas Comprar. Un aplauso para vos, gracias. Vamos alá.
A ver, Xulio, como vas co teu Pois mira, bocata? aquí estou montando xa, mira. Bocata de cachucha, Bocata de cachucha. Botaca. Moi ben, Bocata. Mira, que pasada, Puxenlle un poquinho de maonesa, Sí, sí. o cogollo, o tomate. Uf. Vamos a poñer. Está dicindo a xente, miña nai querido. Mira, Miña nai querido, ahora como vamos a está poñer. eso? Espera. Mima. E ahora Hola. a cachucha se quere vir, Se quere ir, Ahí está, saleu, sí. saleu, a cachucha. Hola, que pasada. Este é o bocata por excelencia das 4 da mañá calquer día dentro. Sí, sí, calquer día, volvendo. de Como festa. todo bocata que se preste, que se precie, nunca pode faltar un ovo. Señoras e señores, Galicia volveu Xulio e volveu como lle gusta, sendo un animal da cociña. Un aplauso para él. Mira. Mi madriña, vamos con Begoña, porque isto... Begoña, a ver como superas eso, É nada, imposible. Como que imposible? Eu que sei. Que dixo? Non sei o que fixo. Non sabes o Non que estaba fixo? mirando, estaba facendo outra cousa. Ala. Mira, eu fixen as flores, Moi ben. mira que bonitas quedan, Con ese guisiño. co guisiño. Oh, Sí. mi madriña. A flor dallo crujiente, sí. Que pasada. En vez de usar pan, Que pasada, super fácil, Qué rico, sinxela, con isto quedar ben seguro. Señoras e señores, aí teñen as flores de entroido con guiso dunha muller que ela non marchou de vacacións, pero mantivo o nivel. Un aplauso para Begoña Vázquez. Maravilla. Que pille estás botando? Un alioli, non? Un alioli que lle queda moi ben. Que chulo. Vouche apagar aquí porque Vale, listo, pareceme ben. Bueno, vamos chamar a José Manuel porque vai querer probar. Claro, estaba lle caendo aí a baba. José Manuel da Bandeira, por favor, levántate e camiña cara a nós. Un aplauso para él. Vente por aquí. Vente por aquí, ponte aquí que é o momento de probar. Aí na esquina. Ai, que pasada, madre. Que pasada. Mi madre. Vamos alá, por 50 euros quédanos a segunda pregunta de concurso. Quen cociñou hoxe morro de porco con flores de entroido? Eu, Begoña Vázquez. Quen és ti? Begoña Vázquez. 664-4834-19. O teléfono do Voltas co Prato. Chamade, por favor, porque hai 50 euros en xogo. Quen cociñou hoxe morro de porco con flores de entroido? Mi madriño, o Xulio botándolle tamén por riba. Vamos a probalo, non? Claro. Escoita, no, vamos mover isto, porque non se está vendo de Begoña, porque esta é tan grande, parece un edificio de 5 Por plantas. sempre dis que fao pequenos. Aí está, pois hoxe non. Vou probar primeiro de Begoña. Sí, pois veña, José Manuel, vai probando. Sí. Chegou o momento, cortare, pintazos dous, espectaculares os dous. E 50 euros en xogo. Vamos a ver. A ver quen está do outro lado do fío telefónico. Mercedes Dozón, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Como está o tempo por aí, ben? O fai Moito frío. Fai frío, Moito verdad? frío. Sí. En Dozón. Pois, Mercedes, por 50 euros, quen cociñou hoxe morro de porco con flores de entroido? Begoña Vázquez. 50 euros que marchan para Dozón. Moi ben. Oiches, ti que estiveches vendo o programa, a ver, quen che cheira que pode gañar? Ui, a min a Begoña. A Begoña? Sí. Ui, Outra Begoña, moi gordo. Begoña non está moi convencida hoxe, non sei por qué, E Mercedes? co outra moi gordo. Outra... Non é tan gordo, eso a tele engorda. A tele engorda tamén os bocadillos de Xulio, Mercedes. Bueno, mandamos un bico enorme e xa sabes, tes o convite, Igualmente. podes vir cando queiras. Vale. Vale, veña, un bico. Hasta logo. Un bico. Moitas gracias, boa Chao, tarde. chao. Hasta logo, Un adiós. bico para a xente tamén de Dozón, que nos está vendo ali cerca de onde é Xulio, xa é bastante cerca. É cerquiña, sí. Sí. Vosa tamén. E nosa tamén. Señoras e señores, temos a José Manuel da Bandeira probando o bocadillo de Xulio. Vemos a súa cara de circunstancia porque non dá masticado tanta comida. Está o pasando mal. É como cemento armado na túa boca, No, José eso é Manuel. todo jugosidade. Todo Eso xugosidade. está perfecto. Espera. Perfectos os dous. Todo Galicia quere probar estes dous pratos que están feitos con cachucha de aquí, do país. Por un lado temos as flores co guiso de Begoña e por outro lado o bocata megadolón, o megalodón. Megadolón. Megadolor de Xulio Mato. José Manuel, da Bandeira. Quen gaña o voltas co prato do día de hoxe? Mirade, están riquísimos os dous. Pero eu casi vou por Xulio. Bocadillo de Xulio, bocata de Xulio. Volveu, arrasou, volveu e gañou. Moitísimos parabéns a Xulio Mato. Querido, pasáchelo ben? Paseino perfectamente. Nos Moi ben, encantados moi de que ben. estiveres aquí. Vémonos Moi na ben. próxima. Vale, alá. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden con Hora Galega. Vémonos mañá. Chao. Bicos a todos. Sabe
piel cuando